Vídeo tutorial de Movie Maker. Imos a inicio e abrimos o programa Movie Maker. Vemos que directamente temos unha opción para insertar documentos de vídeo. Tamén podemos ir a archivo, a ficheiro e importar documentos de vídeo. Neste caso importaremos 4 arquivos ás miñas coleccións. Deste xeito os teremos sempre presentes en calquera dos vídeos que poidamos facer. Escollemos os arquivos. Neste caso, eses 4 arquivos. E damos importar. Movie Maker importará automáticamente as nosas coleccións os arquivos. Agora xa podemos levar eses arquivos á liña do tempo. Temos dúas opcións: mostrar a liña do tempo ou mostrar o roteiro gráfico. Se imos a mostrar roteiro gráfico, só temos que arrastrar o clip de película e colocalo na posición. Automáticamente se colocará na primeira posición. Faremos o mesmo co segundo dos clips de película que temos seleccionado. Ben, imos agora a liña do tempo e vemos como están un e a continuación do outro. Na ventana dereita temos a visualización, damos a play e comprobamos como se vería o noso clip de película. Imos facer o primeiro corte no clip. Seleccionamos o punto e escollemos que sexa o inicio do clip de película aí. Xa temos o inicio do noso clip de película preparado. O seguinte que facemos será insertar un título antes do inicio do film. Imos a insertar título ao principio do film e escollemos as súas propiedades. Escribimos o texto. No noso caso será o tutorial de Movie Maker. E despois escolleremos as diferentes opcións para o texto. Como queremos que entre ese texto, unha das opcións de 2 liñas, entrar e desvanecer, por exemplo, e despois escolleremos a cor de letra, o tipo de letra, o tamaño e o fondo. Escollemos a cor, Comic Sans. Escollemos a cor da letra, que imos escoller un azul, e a cor de fondo, que imos escoller unha cor gris clara. Vale, nos así, damos a aceptar. Entón, automáticamente se nos coloca na primeira posición o título do noso clip de película. Xa temos o inicio do film feito. Podemos facer que se faga vexa un poquinho máis, en vez de 3 segundos que se vexa 4 segundos, 5 segundos ese título inicial. Dando a previsualización, vemos directamente como comenzaría o noso clip de película. Que o seguinte que imos facer? Bueno, pois o seguinte que queremos facer é unha transición entre o título e o primeiro dos clips de película. Non, seleccionamos onde queremos introducir a transición, vemos os diferentes tipos de transición e escollemos unha das que veñen predeterminadas e damos outra vez a previsualización. Aí se observa a transición, como se atenúa a primeira das imaxes para mostrarse a segunda. Atenúase o título para mostrarse o primeiro clip. Que o que faremos agora? Bueno, pois o que faremos é darlle un toqueciño máis ao noso primeiro clip de película. Hai moitas opcións dentro dos efectos para vídeo e escollemos unha delas. Vedes que hai moitísimos efectos gráficos. Imos de coller simplemente un para amosar un poquinho mellor o que temos grabado co programa Cam Studio. Ben, hasta aí vai todo perfecto. Podemos facer zoom ou retroceder na liña do tempo. Imos ver a parte final do noso clip de película para ver se temos que cortar en algún punto ese clip de película cando estamos amosando as vistas do obxeto. Vemos que aí ese último clip de película xa non nos interesa, porque cando estivemos pechando o programa. Entón o que faremos será situarnos un poquinho antes, eliminar o último dos clips de película e previsualizamos outra vez por si temos que cortar ese último clip. Que o seguinte, faremos un título ao final do film, os créditos do film.
os créditos do noso clip de película. Escribimos en diferentes liñas os textos que queremos, para que está feito o film, quen o fixo, con que programa, e escollemos as opcións igual que fixemos co título inicial. Escollemos como queremos que apareza, por exemplo, aparecendo desde os dous lados, tanto o primeiro texto como o segundo. Xa o temos introducido. Simos o roteiro gráfico, podemos meter unha transición igual que fixemos no caso anterior. Escollemos a transición e a situamos no seu lugar. Que o seguinte que podemos facer? Bueno, pois podemos volver a visualizar o film, pero no noso caso xa pensamos que é suficiente con isto e guardaremos por un lado o proxecto para poder modificar posteriormente, e por outro lado exportaremos o film de película para poder poñelo nunha página web onde queiramos. Ímolo guardar no noso ordenador, tamén o poderíamos guardar na web, exportar para a web, e escollemos o nome que lle queremos dar, a carpeta onde queremos guardar e canto queremos que ocupe ese film. Vamos a escoller as propiedades en tamaño e a calidade que vai ter ese film. Cando vayamos escollendo as diferentes opcións, nos aparecerá o tamaño na parte dereita. Aí o vedes. E unha vez feito, damos de aceptar e exporta o noso film. E hasta aquí todo.